Se tes un animal ao teu cargo, é de obriga a coidalo. En Galicia, aínda que nos últimos anos baixaron as denuncias por malos tratos, séguense a cometer faltas graves. Unha delas, bastante estendida, é producir a morte de camadas non desexadas. Para non chegar a semellante punto, dende a clínica veterinaria ao Cantón, conciencianos do proceso axeitado. Pois evitar o problema, o máis fácil é castrar. O máis fácil e o máis a larga é o máis económico e ademais previmos problemas que poden ter as femias, como son tumores de mama, infeccións de útero, que son moi frecuentes, nos machos a hipertrofia prostática, o cáncer de próstata, pero bueno, protexe máis nas femias. É moito máis cómodo, porque xa te olvidas do problema das peleas, por os celos, estas cousas. E logo hai outros métodos, que son métodos hormonais, con inyeccións ou pastillas, pero, bueno, polo menos evitamos as camadas non deseadas para non ter o problema. Estes casos serían para aquelas persoas que non descarten traer unha camada nun futuro, aínda que non resultan tan recomendables. Sí, o que pasa é que os métodos hormonais non se deben de usar de forma rutinaria porque teñen moitos efectos secundarios, como os tumores de mama. O mesmo que protexe a castración é algo que che pode aumentar a posibilidade ou darlle esos tratamentos. Tamén a fertilidade pode disminuir se se usan de forma rutinaria, pero, bueno, para non ter o problema é unha solución. É mellor que ter unha camada non deseada e non saber que facer cos cadeliños ou cos gatiños, claro. A multa por matar aos recén nacidos pode superar os 3.000 euros e incluir unha condena de máis de 3 meses de cárcere. A única opción que hai se tes unha camada non deseada ou unhos gatiños non deseados é buscarlle un bon fogar. Nos podemos anuncialo aquí, cando a xente ten gatos e cas, nos ofrecémolos, é a única opción, non hai máis opcións. Pero o mellor é a prevención. Sí, o mellor é a prevención, pro animal e pro dono. Porque logo entramos no mesmo círculo, se hai camadas non deseadas, moitas veces quedan na calle, volven a ter máis gatiños, máis cas, que volven a ter máis. O mellor é a solución, cortar de raíz o problema e ademais estamos axudando o animal a que non teña enfermedades que, bueno, algunhas poden ser mortais. Entonces, sí, o mellor é a castración, desde logo. O que pode frear algúns é a inversión económica, pero a larga compensa. Desde 60 e pouco hasta 300, dependendo se un gato macho, unha cadela grande, se faz analítica, se non faz analítica, pero, bueno, que por 60 e pico euros castras un gato macho, aforras o problema. Porque senón tamén se pelean entre eles, e logo ao final pagas a consulta, os antibióticos, que non perdan un ollo, aforras moitísimos problemas, é moi sencillo. E ante calquera dúbida, saiban que o seu veterinario ten a obriga de asesoralos sen ningún compromiso. Nós somos veterinarios, entonces tamén estamos para asesorar a xente. Nos, calqueira persona que nos chame ou que veña aquí a preguntar, pois estamos encantados de explicarlle cales son as opcións, sen ningún tipo de compromiso, por suposto, de forma gratuita. Nos o que queremos evitar é que os animaliños sufran. A intención é lograr entre todos que o maltrato na nosa zona sexa cousa do pasado.